Bueno, escuche, a neveira do verán, para ter auga fresca. Hai que ter Esta lista non, a esta non está chea de todo, hai que chela a tope, ten que chela. Da relevancia da alfarería e da capitalidade que supón un lugar como este e a evocación que provoca o nome de Miñoraña. Temos aquí a dos magníficos representantes dese mundo, grazas pola magistral interpretación da exposición fotográfica que ilustra este ano estas dúas xornadas que o Concello, por sétimo ano, a pesar da pandemia, pois estamos aquí. E a Deputación o que fai é apoiar e seguir apoiando, porque creemos que... Este é un sistema de construcción que hai aquí na Limia. Por que hai na Limia? Porque había a laguna de Antela e os paisanos entonces tiñan fácil conseguir eso.